Tras a presentación do Plan Estratégico de Turismo, toca poñerse a traballar nesta materia. Hoxe, no Pazo Provincial, tivo lugar a constitución da Mesa do Turismo, unha cita onde o primeiro punto está no consenso do seu regulamento. Debe ser un regulamento que non sexa elaborado exclusivamente pola Deputación de Pontevedra, senón que conte coa vosa opinión para que realmente sexa un regulamento de todas e todos. Polo tanto, poderedes facer aportacións, poderedes cuestionar tamén o que plantexamos e propoñer alternativas ao que aparece no regulamento, porque de verdade queremos que sexa un regulamento de todas e todos os que imos formar parte desta mesa. O obxectivo desta mesa é aprobar canto antes este regulamento e comezar a potenciar, se cabe máis, o turismo das Rías Baixas. Porque o noso obxectivo é que unha vez que vos todas e todos nos fagades chegar as vosas aportacións, poder definitivamente aprobar o regulamento e comenzar a traballar xa. Nós non queremos que o noso plan estratégico sexa un papel que aprobamos para ter un día de gloria nunha presentación, sino que queremos de verdade ser un instrumento que permita que lideremos o turismo da provincia de Pontevedra. Unha mesa que estará conformada por 20 representantes, entre os que estará a presidenta da Deputación, 3 representantes da Deputación Provincial, un representante de Turismo de Galicia, un de Turismo a nivel nacional, 7 representantes do sector público da provincia de Pontevedra, un representante do Concello de Pontevedra, outro do Concello de Vigo, 2 representantes dos municipios declarados de interese turístico, un dos de destino adheridos ao SICTEZ, 2 por parte das entidades supramunicipais, unha persoa dos grupos de acción local participativo do sector pesqueiro, outra en nome das mancomunidades, 3 representantes do ámbito académico e universitario vencellado ao turismo, un representante do aeroporto de Peinador e 3 representantes do sector turístico privado da provincia.